A Xunta fixo balance do Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia 2014-2022, un plan que mobilizou máis de 1.600 millóns de euros de investimento público e acadou unha execución superior ao 99%. O Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia pechou a súa execución cunha porcentaxe do 99,3%, unha cifra que sitúa a comunidade por enriba dos niveis medios de execución rexistrados tanto en España como no conxunto da Unión Europea. Segundo destacou a conselleira de Medio Rural, María José Gómez, o programa permitiu mobilizar máis de 1.600 millóns de euros de investimento público destinados a impulsar a modernización, a competitividade e a sustentabilidade do rural galego. Creo sinceramente que este dato ten moitísimo valor, porque detrás desa porcentaxe hai proxectos reais, hai granxas mellor preparadas para competir, hai empresas que incorporaron innovación, tecnoloxía, hai servizos no rural que melloraron a vida dos que viven ali, hai emprego, hai actividade económica e hai persoas que decidiron quedar e desenvolver ali o seu proxecto de vida. Entre os resultados máis destacados figuran as axudas concedidas a máis de 3.400 explotacións agrarias para investimentos de modernización e reestruturación, así como o apoio á incorporación de preto de 2.400 mozos e mozas ao sector agrario. O plan serviu para impulsar proxectos de transformación agroalimentaria, iniciativas de cooperación e actuacións promovidas a través dos grupos líder, que contribuíron á creación de máis de 1.500 empregos no rural galego. Máis de 3.400 explotacións agrícolas recibiron apoio para investimentos de modernización e reestruturación. Preto de 2.400 mozos e mozas incorporáronse á actividade agrogandeira. Impulsáronse centos de proxectos de transformación agroalimentaria e a través do líder e outros proxectos xeráronse 1.500 empregos no rural de Galicia. Son datos que reflicten o alcance real do traballo feito. De cara ao futuro, a responsable autonómica advertiu dos retos que segue afrontando o rural galego, entre eles o relevo xeracional, a rendibilidade das explotacións e a creación de novas oportunidades para fixar poboación. Neste sentido, reclamou unha futura política agraria común máis adaptada á realidade galega, con máis recursos e menos carga burocrática. Galicia seguirá reclamando unha política agraria común que entenda a realidade do noso territorio. Necesitamos máis recursos para o medio rural, necesitamos menos burocracia para quen vive e traballa nel e a garantía de que os fondos de desenvolvemento rural manteñan o seu peso e a súa importancia estratéxica. Porque, como demostran os resultados que hoxe vimos aquí a amosar, sabemos xestionalos para que se convertan en proxectos reais que melloran a vida das persoas. E quero rematar cunha idea moi sinxela. O rural galego ten presente, pero, sobre todo, ten un gran futuro.